E hoxe falamos de balonmán. O balonmán Culleredo que, pois, en canto que toca o equipo senior, pois arranca a Liga o vindeiro día 13, este sábado, así que, bueno, xa está en riba. Pero as categorías inferiores levan unha, non sei se dicir pretempada, porque casi é tempada, para, pois, tratar de competir nas categorías máis altas, elevan xa eu diría, dende finais de agosto, pois aí a todo motor, a plena potencia. Alex Seijo sabe moito desto porque é o coordinador de as categorías inferiores de o balonmán Culleredo. Bueno, quizáis é o home con máis información do clube. Que tal, Alex? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Antes que nada, gracias, porque a Alex tamén sempre, bueno, temos aí para, sempre que hai que falar de balonmán, entre Fernando Vázquez e Alex, estades sempre ao pé de cañón con Radio Culleredo, eh? Bueno, vos tamén estades aí tamén, se nos chamades, pois é un aliciente para nós poder promocionar o balonmán, darnos unha visualización de cara a todo o público de Culleredo, así que penso que somos nós os que temos que agradecer todo este despliegue que facedes prácticamente cada semana. Imos falar, se te parece, por partes. Falaba eu antes do equipo senior que creo que xa ponse en marcha na Liga esta fin de semana, así que contanos un pouquiño. Creo que xa se pode decir que a pretempada remata e comeza o fuego real, non? Sí, bueno, como dicías antes xa empezamos a entrenar dende o 5 de agosto. Agora xa empeza quizáis o máis forte, no, da competición. Quizáis aínda estamos en pequenas fases de pretempada, pero bueno, xa co primeiro período competitivo, non? Pois neste caso, pois xa o balonmán Culleredo senior masculino, pois xoga xa esta fin de semana contra o balonmán Ribeiro Rodosa de Ourense. Bueno, xa é un partido en primeira instancia, un partido vital, non? Dous equipos que o ano pasado estaban a xogarse a permanencia, pois a primeira xornada prácticamente estes dous equipos vanse xogar 2 puntos vitais que poden ser moi importantes de cara ao final de tempada. Bueno, o balonmán Culleredo fixo a verdad que unha boa pretempada con resultados moi positivos, incluso xogando contra equipos de maior categoría e dando moi ben a cara, competindo o partido en todo momento. E a verdade é que notase un equipo moito máis regular que fai 2 anos, e incluso que o ano pasado xa hubo unha mellora moi amplia, incluso hai unha mellora respecto ao ano pasado. Eso pois está a reflexarse xa non en pequenos resultados, senón nas dinámicas de xogo, tanto a nivel defensivo como ofensivo. O equipo está moito máis regular, podese ver na faceta goleadora e incluso na faceta defensiva tamén. O equipo aínda está en construcción, evidentemente, pero está claro que hai unha mellora a todos os niveis, a nivel xeral, respecto co fai de 2 anos e sobre todo o ano pasado. Así que, nada, este fin de semana a 7:30 en Tarrío, pois dará inicio o senior masculino na primeira nacional contra un rival directo. Un rival directo. Expectativas este ano, evidentemente, o clube seguro que ascendes. Outra cosa é que haxa que ir partido a partido, non? Sí, evidentemente que a partido a partido. O primeiro partido é este, non podemos pensar evidentemente nin dentro de nin a xornada seguinte, nin a mitad de temporada, nin a final de temporada, evidentemente. As expectativas quizás sean, evidentemente, humildemente son as mesmas que fai 2 anos e o ano pasado, non? Que é a permanencia. Unha vez que consolidemos a permanencia, pois podemos coller pequenos obxectivos de ir subindo posto a posto, pero nada, iso o dictará a competición, entón hai que ir pasiño a pasiño. O primeiro escalón que temos este fin de semana, pois evidentemente é o balonmán Ribeiro. Como vou a repetir, rival directo, así que hai que ir a por todas. Espero que Tarrío se enche, como está a facer nos últimos acontecimentos do senior masculino, e poder arroupar a todos estes rapaces que están facendo unha gran pretempada,
e poder conseguir esos 2 primeiros puntos, que esa sería, a verdade, dice moi non sei como dicilo, pero 2 puntos que serían moi grandes de cara a este principio de tempada. Sería estupendo comezar a tempada con ese triunfo e ademais daría moral e tamén o mellor alivio, non? Porque serviría para non ter complexos e ver que as cosas comezan a funcionar e o mellor, por que non, tentar si se logra a permanencia, pero con máis alivio e menos carga que en outras campañas. Pero a min eu sei ben que Alex, que evidentemente o equipo senior é un pouco un reflexo, non? De ese traballo de canteira, moitos xogadores de casa, pero que claro, ahora tamén a Alex tes outro ollo posto nas categorías inferiores, que tamén con varios equipos de base levades varias semanas aí xa prácticamente competindo, non? Sí, primeiro temos un filtro que se chama fase de clasificación, que para saber os mellores para clasificarse para o playoff de ascenso á Liga Ouro. Se temos dous ligas, Liga Prata, que é a segunda división, por decir unha maneira, e a Liga Ouro, que é a división máxima a nivel galego. Entón, despois de pasar esa fase previa, poder clasificarnos aos sorteos do playoff, pois nada, esta fin de semana, pois xa comezan esos playoff tan importantes para moitos equipos do Culleredo. Primeiro o infantil femenino xogará en Bueu, que xogará contra, a parte do equipo local, o Bueu, xogará contra o Reconquista de Vigo contra o Tui. Tamén esta fin de semana, pois o juvenil masculino, enfrontarase contra o Cisne de Pontevedra, o Siria de Carballo e o Lavadores de Vigo. Previamente, estos equipos han pasado ese filtro da fase previa e non puideron ser cabezas de serie, pero a verdad que estamos moi contentos co nivel competitivo destes dous equipos. Tamén, por outra parte, dicir que a fase previa tamén a pasou o infantil masculino, tamén con pleno de victorias, aínda que non pode ser un cabeza de serie no playoff. O cadete masculino tamén pasou o filtro para poder acceder a ese playoff, tampouco nesta ocasión vai poder ser cabeza de serie. E por último queda finalizar o cadete femenino, que ainda lle queda finalizar neste fin de semana a súa fase previa, con as expectativas quizáis dicindo coa boca pequena, pero si poderá ser quizáis cabeza de serie, poder organizar o playoff en Culleredo con toda a afición do Culleredo. Así que nada, a verdade é que estamos a tope. Este fin de semana son 3 partidos seguidos, venres, sábado e domingo, así que hai unha gran carga, tanto física como psicológica, así que nada, estamos aí a ver se podemos alcanzar estes pequenos obxectivos, e se non se poden alcanzar non pasa nada. Se hai que xogar a Liga Prata, pois se xogará, como fixemos noutros anos, onde quizáis os obxectivos poden ser outros, pero o traballo é o mismo, así que a dinámica é o mismo e a filosofía do clube é o mismo, así que realmente nada cambia por xogar na Liga Prata e na Liga Ouro. O que cambia é que lóxicamente, os responsables, entre eles ti, tendes o ollo posto en varias competicións. Eso non cambia tampouco tanto en unha como en outra, non? Pero si é un nivel de exigencia, evidentemente, pero cando dormides? Sí, a ver, sí que hai un cambio de exigencias, evidentemente na Liga Ouro están os mellores equipos de Galicia, onde sempre hai xogadoras e xogadores da selección. Evidentemente a exigencia é moi alta, sobre todo dependendo do objetivo que queras levar, depende do rendemento do plantel. Con iso hai que ir xogando tamén pouco a pouco na tempada. No inicio tamén, como dixen antes, a competición vai dictando un pouco a pouco os obxectivos da competición e do clube, non? Do equipo, neste caso. Así que nada, seguiremos aí ao pé do cañón, intentando sempre lograr esas ligas ouro, pero repito, non
non pasa nada por xogar a Liga Prata, porque aínda así podes levar un objetivo de ser campeón da Liga Prata e poder xogar ao final de Liga contra o quinto o clasificado da Liga Ouro e poder acceder incluso a unha Final Four. Sempre hai un objetivo que acoller, hai que adaptarse a competición, hai que adaptarse aos equipos que van saindo do clube, e nada, que sempre con a máxima ilusión de poder seguir competindo cada fin de semana. Pois un traballo tremendo de canteira que está a facer o balonmán Culleredo, non é de agora, hai moitísimos anos, e se está a notar moitísimo tamén en esa escaparate que teñen que o equipo de primeira. Moitísima sorte para a tempada, moitísima sorte esta fin de semana para os rapaces e as rapazas, que saia todo ben. Gracias, Alex, un saúdo, boa tarde. Gracias a vos, como sempre, boa tarde, un saúdo.